Multitudinaria manifestación contra Altri e a mina de Touro Pino na Illa de Arousa. Milleiros de persoas participaron nesta movilización organizada polas plataformas en defensa da Ría de Arousa, Ulloa Viva e mina de Touro Pino non. Por terra, unhas 10.000 persoas e por mar uns 300 barcos, segundo a organización. Reclamaronlle á Xunta que dunha vez por todas arquive e denegue os permisos para estes dous proxectos. Que tal, saúdos? Este luns entrou en vigor a nova zona azul na praia de Area da Secada, na Illa de Arousa. En total habilitáronse unhas 300 prazas de estacionamento reguladas con tarifas que van dende os 50 céntimos por unha hora ata un máximo de 4,5 € por todo o día. Será de balde para a veciñanza que teña o vehículo rexistrado na Arousa. A zona azul estará en vigor ata o 15 de setembro. O Concello de Boiro cedeu unha parcela a Gadea para a construción dunha residencia. Trátase dunha superficie duns 3.500 metros cadrados no lugar do Saltiño. Albergará o futuro inmoble con capacidade para 39 usuarios. A Mancomunidade do Salnés, disposta a liderar a transformación do turismo intelixente. O ente presentou o proxecto DTI, unha iniciativa financiada con máis de 1 millón de euros de fondos europeos. O obxectivo é crear un espazo de datos compartidos para coñecer o comportamento dos visitantes, mellorar a súa experiencia, diversificando a oferta e distribuindo os fluxos e xestionar de xeito sustentable recursos estratégicos como a auga. Nace en Pontevedra Veciños. Trátase dun proxecto para recuperar o orgullo de barrio e tecer redes comunitarias. A iniciativa impulsada pola asociación Co-Wonders busca crear espazos de encontro tanto para a veciñanza de toda a vida como para as persoas que acaban de chegar á cidade. E a organización do torneo Congalsa de fútbol base, celebrado no pasado mes de maio na Pobra, fixo balance da competición. A nivel deportivo, o torneo volveu ser de 10, logrando, ademais, recadar máis de 7.000 euros que irán destinados á Fundación Aladina, que presta apoio a nenos e nenas con cancro e ás súas familias. Asuntos que ampliamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E comezamos con esa multitudinaria manifestación contra Altri e a mina de Touro Pino na illa. Multitudinaria manifestación contra Altri e a mina de Touro Pino na Illa de Arousa. Milleiros de persoas participaron nesta movilización organizada polas plataformas en defensa da Ría de Arousa, Ulloa Viva e mina de Touro Pino non. Por terra e por mar, coa participación de centos de barcos, reclamaronlle á Xunta que dunha vez por todas arquive e denegue os permisos para Altri na Ulloa e para a mina de Touro Pino. A marcha saiu do Bao ata o Xufra. Ali concentráronse unhas 10.000 persoas, segundo a organización. Ata ese porto tamén se foron achegando por mar os distintos barcos que se sumaron á protesta. Calcúlase que arredor de 300. Dende a PDRA acusan o presidente da Xunta de sacrificar o Ulla e a Ría de Arousa para beneficiar uns privilexiados. Consideran que estes dous proxectos prexudican a maioría da sociedade galega, destruindo o tecido productivo. No caso da Ría, creen que suporía o golpe definitivo á súa riqueza productiva, representando un duro golpe pro sector do mar. O acto rematou no Xufre coa lectura dun manifesto. Nel volveron demandar a denegación dos proxectos, a potenciación dos sectores productivos e a protección ambiental do Ulla e da Ría de Arousa. Na protesta participaron diferentes colectivos, tamén sindicatos e o BNG. A voceira nacional Ana Pontón, que reclamou unha vez máis o peche definitivo de Altri, exixiu ao goberno de Rueda que denegue todos os permisos e autorizacións. Bueno, a manifestación na illa supuxo pro Concello todo un reto dende o punto de vista organizativo. O alcalde insular agradecía este luns a coordinación entre a Policía Local e a Garda Civil no dispositivo especial elaborado con motivo desta concentración. Ao mesmo tempo, Luís Arosa aproveitaba para agradecer a participación dos milleiros de persoas que se sumaron na Illa de Arousa a esta marcha na defensa da ría.
pois agradecer tamén aquí ao cuartel da Guardia Civil de Vilanova, que, bueno, pois trouxo reforzos e pudemos, pois, levar un día con moitísima tranquilidade. Foi un día de festa, pois, ao final, de reivindicación, pero tamén de festa, porque foi moi tranquilo, e nada, volvemos a insistir no mismo, non queremos que nos metan nada nin de Altris a Lana Ulloa, nin queremos que nos metan unha bomba cunha minería ou outra bomba que nos queren meter aí no porto de Vilagarcía, que é co tema dos depósitos de betún, que, bueno, xa adiantamos nestes días. No próximo pleno o Concello, bueno, o Partido Socialista vai levar a pleno a este Concello unha moción para que non se poñan, bueno, pues, para que sean directamente, que non se poñan eses bidóns de betún no porto de Vilagarcía, máis que nada porque nunca pasa nada hasta que pasa. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Fin de semana moi complicado en Padrón polo incendio forestal que se orixinou na parroquia de Herbón. O lume calcinou polo de agora unhas 350 hectáreas. Este luns ao mediodía a Xunta desactivaba a situación 2 polo que non habería risco para ningunha vivenda próxima. Este nivel de emerxencia foi declarado o sábado pola proximidade do incendio aos núcleos de Cruxeiras de Abaixo e Sobrerribas. Deses núcleos foron desaloxados varios veciños que xa o sábado a noite podían volver ás súas casas. O lume declarábase a primeira hora da tarde do venres, afectando tamén dende este domingo o concello de Teo. Para a extinción deste incendio mobilizáronse en total 7 técnicos, 70 axentes, 100 brigadas, 73 motobombas, 5 PAS, 9 unidades técnicas de apoio, 8 helicópteros e 7 avións. O seu traballo, xunto coas tormentas rexistradas na zona, axudaron a mellorar a situación. Nestes momentos o incendio está estabilizado, polo tanto, camiño de quedar controlado. Pois precisamente ante a chegada dos primeiros incendios, o Concello de Rianxo iniciou da man da Policía Local un dispositivo especial de vixilancia orientado a detectar a existencia de incendios forestais nos montes do municipio, para así tratar de atallalos o antes posible. Coa presenza dos axentes que realizarán roldas periódicas polas pistas forestais, búscase tamén disuadir a posibles incendiarios. A partir do 1 de xullo, o Concello incorporará un total de 5 persoas que conformarán a Brigada Municipal de Incendios, unha brigada composta de un axente de brigada, un conductor e 3 peóns que levarán a cabo labores preventivas e de extinción de incendios no municipio. Dende o Concello fan tamén unha chamada á veciñanza para que ante calquera indicio de lume chamen o 085, 112 ou a propia Policía Local. Novo operativo contra o furtivismo na Ría de Arousa. A actuación permitiu comisar un total de 90 nasas de plástico destinadas á captura do polvo, así como tamén 55 kilos deste cefalópodo. O Servizo de Gardacostas de Galicia reforza así a súa loita contra estas prácticas de pesca ilegal que ameazan a sostibilidade dos recursos mariños ao tratarse dunha especie en período de veda. Seguindo o protocolo establecido para estes casos, o polvo incautado, moito del de gran tamaño, foi devolto ao seu medio natural ou atoparse aínda vivo en condicións óptimas. Este luns entrou en vigor a nova zona azul na praia de Area da Secada, en Illa de Arousa. O Concello toma esta medida para regular o estacionamento da zona ante os problemas circulatorios que se viñan rexistrando nos últimos anos. En total, habilitáronse unhas 300 prazas de estacionamento reguladas, con tarifas que van dende os 50 céntimos por unha hora ata un máximo de 4,5 euros por todo o día. Será de balde para a veciñanza que teña o vehículo rexistrado na illa. A zona azul estará en vigor ata o 15 de setembro.
Os parquímetros xa forman parte da paisaxe da contorna da praia de Area da Secada, na illa. Este luns entrou en vigor a zona azul nesta zona do municipio. Habilitáronse unhas 300 prazas co obxectivo de poñerlle freo ao caos circulatorio que se rexistraba neste punto todos os veráns. Ao final nesta praia tiñamos moitos problemas de estacionamento, uns coches encima de outros, coches estacionados encima, nos cortafuegos que temos aquí, regúlase, ahora xa vistedes que está pintado todo o carril de circulación, o estacionamento, o que se vai é iso, intentar, o que se intenta agora é ordenar toda esta zona. Coa medida, o Concello tamén busca reducir o impacto que o turismo ten no municipio, facendo que os visitantes tamén contribúan, neste caso, a través da zona azul. Ao final non podemos cargarlle aos 4.800 veciños que somos na Illa de Arousa, pois todos os incrementos que temos no verán. Ao final temos incremento da basura, que se triplica, temos incremento de servicios, porque ao final tamén non temos que aumentar servicios a maiores, en servicios de personal, en servicios de policía, diferentes outros servicios, e ao final, pois, isto tamén repercute nos veciños. O alcalde fala dunhas tarifas accesibles, van dende os 50 céntimos por unha hora ata un máximo de 4,5 euros por día. Unha hora son 50 céntimos, 2 horas 1 euro, 3 horas 2 euros, 4 horas 3 euros e o resto do día, que é o día inteiro, 4 euros e medio. Pero os veciños da illa que teñan rexistrado o seu vehículo no municipio será sempre de balde. O estacionamento regulado será de 10 da mañá a 8 da tarde, de balde entre esa hora e as 12 da noite, e dende a medianoite ata as 8 da mañá nesta zona non se poderá aparcar para evitar as pernoitas incontroladas. Só se pode estacionar pois de día, por chamada de alguma maneira, non? Dentro do horario ese que está marcado na señalización, que xa estaba ano pasado, que é de 12 da noite a 8 da mañán, non se pode estacionar ningún tipo de vehículo. Temos moitos problemas de autocaravanas, campers e demais. E aí o que se está, limítase o estacionamento a propósito. Do control desta zona azul encargarase a Policía Local. A Policía Local ten un aplicativo no seu teléfono que vai a pasar por todas as por todas as matrículas, é como o lector de matrículas, se vaille saltando xa quen pagou, quen non pagou ou que non é veciño, xusto. Estas medidas vanse prolongar ata o 15 de setembro. O Concello de Boiro cedeu unha parcela a Gadea para a construción dunha residencia. Trátase dunha superficie duns 3.500 metros cadrados no lugar do Saltiño, que albergará o futuro inmoble con capacidade para 39 usuarios. O Concello de Boiro e a Gadea facían esta mañá oficial a cesión desta parcela no lugar do Saltiño, que albergará a futura residencia para maiores da entidade. A cesión é unha cesión, como xa fixemos con outros edificios e tamén con outras entidades, por unha duración de 50 anos prorrogables, outros 25. Algún de nós esperamos poder velas completas, pero desde logo creo que é unha actividade e un proxecto innovador necesario para o Concello de Boiro, e agradecer, naturalmente, a entidade Gadea que escollen o Concello de Boiro polas súas características, pero tamén pola potencialidade que nos dá. Estamos nos convertindo nunha capital social e de benestar, eso notase, eso vese, e desde logo moi contentos porque son servicios para os veciños e para as veciñas de Boiro. Ademais da cesión dos terreos, o Concello apoiará económicamente o proxecto colaborando co financiamento, así como coa exención do ICIO. Dende o Concello tamén estamos traballando para financiar parte desta obra. De feito, este próximo 25 de xuño vamos a levar a pleno a bonificación do ICIO e urgentemente xa darlles a licencia de obras, e vamos a levar tamén unha cuantía económica para axudar este proxecto, porque creemos que é un servicio esencial e prioritaria para a xente maior de Boiro. A futura instalación cun investimento previsto de 2,5 millóns de euros contará con 39 prazas que darán servizo aos usuarios da entidade que xa non poden seguir residindo no seu domicilio e precisan de cuidados máis aló dos recursos que ofrece o centro de día. E nos encontramos ca problemática de que cando xa un usuario leva con nos ao mellor entre 15 ou máis anos atendidos e arroupados desde o principio, non só, como digo, sempre ao usuario, sino a esa familia, encontrámonos que cando chega ao centro moitas veces no centro de día xa non é o recurso adecuado. Entonces, como si esa persona que estuvo con nos tanto tempo e que a nosa filosofía tiña que ir aos recursos de residencia,
que nós non dispoñemos del. Entón, este recurso é para calquer persona que está atendida neste momento en calquera das zonas da Gadea, pode ser da Estrada, de Santiago ou daqui do Barbanza, pois poda acudir aquí. O que sí me gustaría deixar aquí moi claro que a filosofía da Gadea é que as persoas vivan na súa casa hasta o último momento que se poda, pero as circunstancias son que aquí en Galicia normalmente encontramos cunha persona con demencia e un cuidador que xa non é capaz. Entón, cando non podes ir a ese recurso que é o centro de día, pois realmente vemos que é unha necesidade, non? para arroupar estas familias. Xunto con esta residencia Gadea tamén está a executar en Boiro o centro de día de Praia Xardín, con 26 prazas que suporán un complemento a este novo recurso. E o Concello de Ribeira avanza na remodelación da fachada litoral do Paseo das Carolinas dentro do seu plan de sostibilidade turística en destino. Ademais dunha mellor integración ambiental e paisaxística, a actuación busca favorecer a accesibilidade á praia de Coroso. Con este fin, estáse a executar unha nova rampla de acceso, así como unha área deportiva na zona onde se emprazaba o antigo parque infantil que se atopaba moi deteriorado. Procederase tamén á sustitución da actual baranda por bancos corridos de pedra para unha maior integración do entorno e zonas verdes. Os traballos que están a ser executados pola empresa Transamer Excavaciones supoñen un investimento de máis de 150.000 euros financiados con fondos Next Generation. Máis asuntos a encontro entre o subdelegado do Goberno en Pontevedra e as entidades sociais da provincia que colaboran no proceso extraordinario de regularización de persoas migrantes. Abel Losada recibiu este luns a representantes da Cruz Vermella, a Saavedra e Boa Vida. A todos eles, Losada recoñeceu o seu labor de asesoramento e acompañamento ás persoas solicitantes. Entidades como Cruz Vermella, Saavedra, Boa Vida, a Confederación Intersindical Galega e SOS Racismo están a ser fundamentais no proceso de regularización extraordinaria de persoas migrantes, un papel que hoxe quixo recoñecer a subdelegación do Goberno en Pontevedra. Trátase de agradecerlle o traballo e o compromiso do que significa extender dereitos a persoas que xa é evidente que viven con nós, que traballan con nós e que o que se trate de que teñan pois os mesmos dereitos e as mesmas obrigacións que todos os cidadáns. Todo parece indicar que avanza de maneira notable. Hoxe aparecen os datos, non son datos oficiais, son datos oficiosos en algún medio de en torno a 900.000 expedientes. Losada puxo en valor esta medida impulsada dende o Goberno do Estado, unha decisión que asegurou permite que milleiros de persoas poidan desenvolver o seu proxecto de vida en igualdade de condicións e con plena seguridade xurídica. Un feito que ademais está legitimado por unha parte nunha dimensión ética que eu creo que non é necesario explicar, na miña opinión, e por outro lado tamén nunha motivación de carácter económico, é dicir, para o propio sistema público de benestar a todos os niveis é moito máis solvente que as persoas que están, digamos, de maneira oficial fora do mercado laboral, pois se introduzcan nel. Dende os colectivos apuntaron que actualmente os expedientes que están pendentes de regularizar son os máis complicados, referíndose sobre todo a casos de familias con nenos. Ademais, destacaron a importante carga de traballo que lle supuxo todo o proceso. Hai xente que lle costa moitísimo porque imaginadevos a persoas con nenos que esa é a gran parte que se están sin tramitar. Creo que teñen un problema moi grande para... Hai pais que están casi regularizados, non? E os nenos están no limbo. Nos sentimos totalmente pagados por nuestro colectivo, por todo ese colectivo iberoamericano que empiezan una nueva vida y que esperemos que se solucione los pequeños problemas que hay, pero creo que se ha dado un paso fundamental. Nuestra satisfacción está en que ya muchos ya han empezado a trabajar, que tienen un contrato y eso nos llena completamente. Finalmente, Abel Losada lembrou que esta regularización ten a súa orixe nunha iniciativa legislativa popular que contou cun amplo respaldo social e reiterou que se trata dunha medida baseada nos dereitos humanos, na integración e na convivencia. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, coñecemos máis detalles dese proxecto DTI que impulsa a Mancomunidade do Salnés para a transformación do turismo intelixente.
Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Mancomunidade do Salnés disposta a liderar a transformación do turismo intelixente. O ente presentou este luns o proxecto DTI, unha iniciativa financiada con máis de 1,1 millóns de euros de fondos europeos. O obxectivo é crear un espazo de datos compartidos para coñecer o comportamento dos visitantes, mellorar a súa experiencia diversificando a oferta e distribuindo os fluxos e xestionar de xeito sustentable recursos estratégicos como a auga. Digitalizar os procesos turísticos dos 9 concellos do Salnés é o obxectivo do proxecto DTI o Salnés desenvolvido pola Mancomunidade, co que o ente aposta por liderar a transformación do turismo intelixente. Este proxecto marca un pouco a nosa perspectiva de futuro, non? O futuro do turismo está realmente nos datos, na evaluación dos datos, nunha evaluación en tempo real e dunha planificación basada pois nunha realidade obxectiva, non? O Salnés a día de hoxe é unha das comarcas turísticas máis importantes do norte de España. Unha vez temos unha riqueza desas características, é fundamental xestionala con moita delicadeza. No marco deste proxecto, a Mancomunidade está a dotarse de infraestructuras tecnolóxicas avanzadas e un ecosistema de datos compartidos, integrándose na Rede Nacional de Destinos Turísticos Intelixentes impulsada por Segitur, unha aposta que posiciona o Salnés como modelo de referencia. Simplemente una metodología de gestión de los destinos que aúna todo lo que sabemos sobre lo que es una buena gestión en un conjunto de indicadores y ejes temáticos que nos permite medirnos y generar un plan de acción con el que mejorar. Yo estoy muy contento de las cosas que se están haciendo aquí desde hace mucho tiempo y estoy seguro que van a salir muy bien. Y hoy precisamente lo que estamos es celebrando ese final del proceso en el que los datos y la forma de gestionar del Salnés se van a integrar en una plataforma nacional, van a compartir datos, se van a beneficiar de experiencias de los demás y van a contribuir con sus datos a que los demás gestionen mejor. Deste xeito, o DTI o Salnés permitirá coñecer mellor o comportamento dos visitantes, algo que apuntan axudará a mellorar a súa experiencia diversificando a oferta, distribuir os fluxos turísticos e xestionar de maneira máis sustentable os recursos estratégicos como a auga. O ter información o que nos axuda é a planificar esos fluxos turísticos que temos en determinados días do mes, en determinadas datas, e o que fai é permitir ao sector turístico anticiparse para que a programación pois nas estadías, nos restaurantes ou na visita a monumentos poida ser máis eficaz todavía. O proxecto desenvolveuse cunha chega de 1,18 millóns de euros de fondos europeos dirixida á implantación de infraestructuras tecnolóxicas. Hoxe foi a súa aposta de longo coa presentación da nova web turística, o módulo de xestión intelixente da auga, o Data Lake e a nova marca e identidade do proxecto. Pois seguimos falando de turismo. O Concello da Pobra presentaba tamén este luns a súa oferta turística para este verán. Experiencias mariñeiras, natureza, paisaxe e patrimonio concentran boa parte das actividades das que poderán gozar os numerosos visitantes que se achegan ata o municipio. Baixo o lema A Pobra do Caramiñal vive a experiencia, a Concellería de Turismo ideou un programa de actividades para introducir o visitante na esencia do pobo. En canto ás experiencias mariñeiras, repiten as viaxes en veleiro e os obradoiros de marisqueo. Son actividades que se enmarcan baixo o noso lema A Pobra do Caramiñal vive a experiencia, porque queremos que as persoas que visitan o noso municipio non só o coñezan, senón que tamén poidan experimentalo en primeira persoa. Imos repetir as actividades que tivemos o ano pasado. Dúas delas están xa moi consolidadas, o turismo mariñeiro e as viaxes en veleiro. Son actividades que nos representan moi ben, somos un pobo mariñeiro e as persoas que participan en elas pois quedan encantadas. Tamén volve formar parte da oferta estival a Ruta do Mexillón, que se estreaba o pasado ano con grande éxito. E logo tamén temos a Ruta do Mexillón en embarcación tradicional, que é certo que o ano pasado tivo moi boa acollida, pese a que foi o primeiro ano. Entón, este ano imos repetir tamén, é unha actividade que realizamos coa empresa Bluscus. Temos previstas 10 saídas, 5 no mes de xullo e 5 no mes de agosto. Hai como 3 turnos ao longo do día, ás 11, a 1 e ás 5 da tarde. Inclúe o paseo pola ría para coñecer de primeira man o que é o cultivo do mexillón nas bateas, a degustación tamén a bordo de mexillón e tamén do viño da adega Entre os Ríos. Aínda que menos demandada, o Concello volverá a poñer en marcha a ruta guiada polo río Pedras, a cargo dun xeógrafo especialista que dará a coñecer non só as singularidades da orografía desta paraxe, senón tamén as moitas lendas que a rodean. Haberá unha ruta turística guiada pola contorna do río das Pedras.
por Joaquín Rubal, experimentado xeógrafo e guía oficial de Galicia. A ruta ten un percorrido aproximado de 2 km e de dificultade media alta, de feito está recomendada para persoas maiores de 12 anos. Supón un custe de 15 euros por persoa, porque inclúe o traslado á Aldea Vella e tamén ao miradoiro de Vallinclán para observar a panorámica. Todas as actividades requiren previa reserva por ser prazas limitadas. É necesario achegarse á oficina de turismo situada na Casa Mariñeira no Parque do Castelo en horario de luns a venres de 9 a 2 e de 5:30 a 8 e os sábados de 10 a 2. Complementan a oferta as viaxes ás Illas Atlánticas a cargo de Piratas en Navia e o Museo Vallinclán, así como as numerosas festas que acolle o pobo durante o verán, como Carme do Castelo, os Pincheiros e o Nazareno. A sétima edición da Feira do Automóvil Híbrido Eléctrico de Ribeira pechou as súas portas cun balance do máis exitoso. O gran volume de visitantes que se achegaron ata a Praza de España durante a fin de semana engadiuse o elevado índice de vendas que roldou o 25%. As altas temperaturas rexistradas durante a fin de semana non foron impedimento para os centos de visitantes que pasaron pola Feira do Automóvil Híbrido e Eléctrico de Ribeira. Os asistentes puideron coñecer os últimos modelos do mercado expostos na Praza de España. O balance desta sétima edición foi do máis satisfactorio tanto no que respecta ao número de visitantes como de vendas. E creo que iso é síntoma de que se están facendo as cousas ben e que, dende logo, pois que esta feira se está consolidando no panorama autonómico e que, ademais, pois, efectivamente, o fai pois cun bo feedback, non, por parte pois de todos os stands. A aposta pola eficiencia enerxética ten tamén a súa recompensa en materia fiscal, tal e como indicou o conselleiro de Facenda que este domingo se desplazaba ata a feira. A tributación, a fiscalidade que temos para os coches de ocasión pois é a máis vantaxosa de España. Rebaixamos no ano 2014 o imposto de transmisións patrimoniais do 8% ao 3%. E, por tanto, pois, é unha vantaxe importante para que se faga unha idea. Un coche duns 18.000 euros pasaría de pagar uns 1.700 euros de imposto a 545, con o que supón un aforro de 900 euros por un vehículo medio deste tipo. Dende a entrada en vigor desta medida no ano 2014 foron máis de 173.000 os galegos que se beneficiaron desta rebaixa fiscal á hora de adquirir un vehículo moito máis eficiente, contribuindo así á renovación do Parque Móvil de Galicia. Dotar o comercio local de Pontevedra de ferramentas de intelixencia artificial e salvavidas de ciberseguridade é o obxectivo de Pontia, o novo programa impulsado dende o Concello. No seu marco celebraránse diferentes actividades que procuran un achegamento real, próximo e práctico á contorna digital. Que é Pontia? Bueno, pois Pontia pretende ser unha ponte ou intentar un establecemento de pontes entre a xente, entre o tecido productivo local, fundamentalmente aquelas pequenas empresas que se ven non inmersas en todo este océano inmenso da tecnoloxía, a intelixencia artificial e demais mecanismos, pero sobre todo baseados nun punto que nos preocupaba ás tres, que é o tema da seguridade. Dende que a xente está a subir información moi personalizada, moi íntima, sensible á intelixencia artificial, entón estamos traballando moitísimo para que a xente se conciencie ben non somente do bo uso da ferramenta para potenciar senón esa seguridade de non volcar a información sensible tanto desde o punto de vista de empresa como desde o punto de vista tamén persoal. Entón, axudamos moito a como pode sacarlle o maior proveito a esa ferramenta ou a calquera outra que realmente sexa moito mellor. Bueno, Pontia, na parte de ciberseguridade, o que quere é enseñarlle aos comerciantes a activar esos salvavidas. Porque a pregunta dentro da ciberseguridade non é que día me van a atacar. Perdón, a pregunta non é se me van a atacar ou non, é que día. É o día que che pase, que che vai pasar, cal é o meu plan, a quen chamo. Teño alguén de man, non? Conto con alguén, non? E agora, como activamos os salvavidas?
Baixo o lema Intelixencia que protexe, tecnoloxía que impulsa, o programa busca chegar as novas tecnoloxías aos pequenos negocios da cidade, garantindo a súa competitividade e protección fronte ás ameazas na rede. A iniciativa Pontia desenvólvese en 3 eixos de actuación: difusión e charlas informativas, con accións de comunicación a pé de rúa e con asociacións para achegar o proxecto a todos os profesionais, os encontros Pontia, que son sesións de traballo e intercambio de experiencias que se celebrarán os días 25 de xullo e 2 e 3 de xullo, e o impulso personalizado para 10 negocios que serán seleccionados para recibir unha diagnose tecnolóxica individualizada, axuda para a aplicación da intelixencia artificial en casos reais e un plan de acción de seguridade a medida. O prazo para que os negocios se inscriban e poidan optar a unha destas 10 prazas de impulso personalizado está aberto dende este luns ata o luns 6 de xullo. Toda a información e o formulario de inscripción xa se atopan disponibles na páxina do proxecto pontia.gal. Ademais, habilitouse o correo electrónica comunicación@pontia.gal para resolver calquera dúbida. Poio estrea o renovado Parque Costa Xiraldez en Lourido. Foi nun acto con música, propostas infantís e o descubrimento dunha escultura que, segundo explicaron, simboliza a aposta polas familias e polos servizos que contribúen a mellorar a súa calidade de vida. A peza foi elaborada pola Escola de Canteiros de Galicia, situada en Poio. Representa unha nai abrazando o seu fillo. A renovada área de xogos conta con inspiración mariñeira. O proxecto contou cun investimento de máis de 150.000 euros e permitiu crear un espazo de lecer seguro, accesible, atractivo e inclusivo. No acto participaron o alcalde de Poio e o conselleiro de Educación, tamén representantes de colectivos locais. Nós o que queremos é que o gran traballo que fai o alumnado durante o curso e que fai tamén o profesorado na Escola de Canteiros de Poio, na Escola de Canteiros de Galicia, pois poida ser visto, poida ser admirado e poida ser disfrutado polo conxunto dos veciños. É nada mellor que precisamente aquí, neste parque público, onde vai haber moitísimas persoas que veñen aquí a disfrutar. Desde aquí queremos agradecer ao director da Escola de Canteiros, ao propio conselleiro, esta estatua e ao mesmo tempo tamén presumir desta reforma do Parque de Lourido, que era un compromiso que viñan demandando a Asociación de Veciños desde fai 15 anos e que, bueno, creo que non se tardaron 15 anos desde a chegada ao goberno, pois en menos de 3 anos temos esa realidade que é a reforma do Parque de Lourido, que permite, como podemos ver hoxe, que está teigado de nenos e nenas, que realmente o que buscábamos desde o Concello de Poio. Unha delegación da Escola de Espazo Público da Rede Cidades que Camiñan visitou este luns Pontevedra. Unha trintena de persoas chegadas de España e Portugal achegáronse ata a cidade para coñecer o seu modelo urbano e a transformación que se realizou no espazo público. Estarán 3 días na zona e, ademais da capital, visitarán tamén Tomiño e Vilagarcía. Y entre las actividades que se hacen con la red hay una fundamental, que es aprender de buenos ejemplos que son referencia en cuanto al modelo de ciudad, como es el caso de Pontevedra. Vamos a estar 3 días en la provincia, aparte de Pontevedra visitaremos Tomiño y también Vilagarcía de Arousa para conocer en directo transformaciones que han cambiado la calidad de vida de las personas. Por la tarde van a ter unha entrevista tamén co xefe de servicio de deportes, porque van a darlle, bueno, unha explicación acerca de como o modelo urbano tamén favorece a práctica deportiva de todos os ciudadanos, pero tamén os eventos deportivos internacionais, que é algo importante para a promoción económica da cidade, proxección e tamén para a actividade económica, vamos, e o emprego, non? Nace en Pontevedra Veciños, un proxecto para recuperar o orgullo de barrio e tecer redes comunitarias. A iniciativa, impulsada pola Asociación Co-Wonders, busca crear espazos de encontro tanto para a veciñanza de toda a vida como para as persoas que acaban de chegar á cidade. Recuperar a esencia da vida de barrio, do orgullo de barrio. E creo que a veces hai que frear un pouco, mirar atrás o que funcionaba, como nos relacionábamos unhas persoas con outras, para volver a toparlle sentido aos espazos que ocupamos, os espazos urbanos onde vivimos. A idea é crear espazos donde a xente poda coñecerse, poda aunarse e poda volver a ter esa sensación de barrio, ¿no? ¿Cómo vamos a conocer la gente de aquí, no?
Entonces yo participando en este encuentro de mujeres me sentí muy escuchada, vista, bienvenida y pensé, si yo tenía esta experiencia sería muy guay que otras personas también pueden tener esta experiencia de ser bienvenidas, ¿no? Y pensé, pero esto puede ser que es esta sensación de ser bienvenido no es solo para la gente que viva, que solo llegué aquí hace 5 días, ¿no? Puede ser que son todos los vecinos y vecinas que creen conocer otras personas aquí en Pontevedra, ¿no? O proxecto arrancará o seu primeiro encontro este martes ás 6 da tarde na Asociación Quentada, na Rúa da Barca. Esta primeira xornada consistirá nun obradoiro de creatividade artística centrado na pintura e o collage. Despois dunha pausa polo verán, a actividade retomarase nos meses de setembro, outubro e novembro, con 4 datas máis que incluirán percorridos guiados por Pontevedra con historias locais contadas pola propia veciñanza, así como obradoiros de cociña, entre outras propostas. As actividades contan cun límite de 30 prazas. As persoas interesadas en participar neste e nos vindeiros encontros deben inscribirse a través do formulario dispoñible na páxina web veciños.eu. Meis volveu a mostrar a súa cara máis solidaria co Solifesti. As altas temperaturas marcaron a edición deste ano, obrigando a retrasar o inicio das actividades por mor da calor. Desta volta, nesta sexta edición, os fondos conseguidos vanse a repartir entre o Banco de Alimentos de Meis e o proxecto Son das Flores, impulsado por un colexio de Vigo. En concreto, este proxecto permite a rapazada de familias con poucos recursos participar en actividades extraescolares coa música como eixo conductor. De feito, este grupo vigués foi un dos que animou a xornada solidaria do pasado venres en Meis, xunto con outras moitas actuacións dos distintos centros educativos do municipio, todos eles implicados no Solifesti. Esta xornada, organizada polo Colexio do Mosteiro, completouse con distintos xogos e obradoiros, así como venda solidaria de produtos para contribuir á causa. E a organización do Torneo Internacional con Galsa de Fútbol Base, celebrado o pasado mes de maio na Pobra, fixo balance da competición. A nivel deportivo e organizativo, o torneo volveu saír de 10, logrando, ademais, recadar máis de 7.000 euros que irán destinados á Fundación Aladina, presta apoio a nenos e nenas con cancro e as súas familias. Un ano máis, o Torneo Internacional con Galsa de Fútbol Base volveu a superar as expectativas previstas. A organización do torneo valorou de xeito moi positivo a cita, tanto a nivel deportivo como organizativo, no que participaron un total de 37 equipos de categoría alevín, entre os que se atopaban o Real Madrid, o Fursan Hispania de Dubai, o Real Olé de Nova York ou o Villarreal, que ao final se fixo co campeonato. Pero a parte da vertente deportiva, o torneo destaca pola súa parte solidaria, logrando recadar este ano máis de 7.000 euros para a Fundación Aladina. El importe deste año, 7.040 euros, pues es una recaudación de que, vale, podemos decir que se bajó del año pasado, pero bueno, yo puedo decir de que la causa, la cantidad de gente que hubo aún fue superior al año pasado, pero también hay que tener en cuenta que los niveles de los costes de la vida pues fue subiendo, el coste de gasolina, de hoteles, de hostales, se produjo un encarecimiento un 100% los produtos e é motivo deso. A cita é realidade tamén grazas ás colaboracións e patrocinios de moitas empresas, a máis importante con Galsa, que lle dá nome ao torneo. Firma que volveu a refrendar o seu compromiso coa iniciativa, ao reflectir plenamente os valores corporativos da compañía. Por la proyección que ha alcanzado y por su buen hacer organizativo, desde Congalsa seguiremos respaldando esta iniciativa en sucesivas ediciones, ya que encaja plenamente en nuestra política de responsabilidad social corporativa y en concreto en el apoyo al deporte base en nuestro radio de acción más inmediato. Junto a esto, este torneo contribuye a proyectar nuestra comarca del Barbanza mucho más allá de nuestro territorio y ayudándonos a construir una marca turística y deportiva en lugares tan diversos como Estados Unidos o Dubái, de donde procedían algunos de los equipos que han participado en esta última edición del campeonato. Dende o Concello da Pobra, que colabora tamén co torneo, destacouse a importancia desta cita, xa un referente no calendario deportivo da zona, que xera ademais un importante impacto na actividade económica non só da localidade, senón tamén en toda a comarca. Ademais do seu componente deportivo e solidario, este torneo representa tamén
unha oportunidade extraordinaria para proxectar a imaxen da Pobra do Caramiñal máis alá das nosas fronteiras e para dinamizar a economía local e comarcal. O retorno que xera para os establecementos hostaleiros, o comercio e os servicios é unha mostra clara da importancia de apostar por eventos de calidade que teñan impacto real no territorio. Aproveitouse o acto para desvelar ademais a data da próxima edición, que repetirá na Pobra, do 14 ao 16 de maio, para o que xa hai clubs confirmados, como é o caso do Real Madrid. Pois así rematamos, a información continúa en canalriasbaixas.com, tamén nas nosas redes sociais, como sempre, graciñas por estaren aí.